Evidentemente o que vimos a ver é a área docente e a área de investigación. Área docente que eh vai a facer, como diciu o reitor, por fin de que este hospital sea un hospital universitario cunha infraestructura adecuada e axeitada a todo o que eh, ten que ser a docencia nesta área sur. Sabedes que aquí, aparte do, temos o convenio a universidade para todas as eh, para todas as especialidades, para todas as, as carreiras sanitarias, para a enfermería, podoloxía, todas as carreiras universitarias e aquí van a ter unha área docente de máis de 1.200 metros cuadrados, que eu creo que é unha área moi importante, pero tamén, é fundamentalmente, o que formamos tamén é posgrado. Residentes, o que se conoce habitualmente por residentes. Este hospital ten xa 43 especialidades acreditadas para a docencia e ten 95 plazas acreditadas para a docencia. Isto ten que eh, seguir mellorando, tense que seguir adaptando os tempos e ten que seguir sendo un referente para toda a zona sur. Ademais, eh, temos o convenio tamén firmado coa Universidade para o Instituto de Investigación, xa leva unhos anos funcionando, o Instituto de Investigación da Área Sur, que é 50% universidade e 50% eh, sergas. Hai 39 eh, grupos de investigadores que van a desenvolver aquí o seu traballo. Hai tamén máis de 1.200 metros cuadrados para laboratorios de investigación, co cual vamos a poder mellorar e poder darlle unhos espacios moito máis axeitados. E, desde logo, eh, esperemos que esta actividade investigadora, que xa é moi importante de colaboración entre a Universidade e o Servicio Galego de Saúde, en concreto este hospital, pois todavía mellore máis. Esperemos que dentro dun tempo podamos decir que temos o instituto acreditado, que é tamén outro dos grandes objetivos que temos para o futuro, acreditar por o Instituto Carlos III este instituto.